Bueno, en fin. Eu tamén son bookstagramer, Tamén? pero en segredo. Non se Temos sabe. que intentar atopar a túa conta. Non creo. Ese é o reto En desta segredo, sesión. por si non me gusta un libro, dame vergonza, sabes? Entón, si non se sabe que soñan, entendes? Que non critiquei a Reto ninguén. lector, atopar a conta de Alba. Vale. Quen é? No. Pero sí, porque... Pero sí, claro, é normal, non? Que sintas certa presión É que cando despois. escribes si parece que si xulgas algo, sabes? Claro. E non é para nada. Pero como tampouco dices. debería ser, porque eso, Sí, temos que pero- distinguir pero- entre autor. Está xa, Miquel? Sí. Pero Pérez Reverte non creo que lea ninguén máis que a Pérez Reverte. Así mesmo, Esto non- exacto, sí. ten que adularse estas cousas. Non creo que tal. Comezamos Había un logo? señor en Porriño que estaba moi orgulloso de recibir unha carta de Pérez Reverte, un profesor en Porriño, porque atopou unha gralla no seu libro e mandoulle unha carta, e correxiron na seguinte edición, e Pérez Reverte mandou: muchas gracias, querido lector, sin ti non sería posible tal. Seguro E que o con señor, tú sorna, vas a Porriño, se o atopas, ten aquí sempre unha camisa de peto e leva a carta con él para enseñarlle a xente. É brutal, é brutal. Pero bueno, vou mandar cartas, eu tamén. Verdade, tamén. Moitas Pero a gracias. Pérez Reverte... Claro. É que eso xa, claro, o Pérez Reverte debeu de flipar cando lle chegou esa casa. Imaginaba que escribir aí con máquina de escribir e todo, Bueno, seguro. seguro que foi con boli, lengua e... E botou llevar un dandy para que apestase aí a masculinidade tóxica. Sí, cheiraba a porriño. Se non... Bueno, pois imos comezar entón, vale? Nos, normalmente, cando facemos os encontros, empezamos, bueno, pois falando do libro en sí, e creo que hoxe temos a oportunidade de falar contigo, pero a primeira pregunta sempre é a de se disfrutamos do libro. Antes, cando estivemos tanteando por aí, todo o mundo estaba moi sorprendido pola calidade da novela, e en xeral creo que a todo o mundo lle entusiasmou esta lectura, verdade? Sí? Que diríades que foi o que máis vos gustou as personaxes, o que sería o tema? A min realmente estou moi influenciado que está a historia. Decía que Talía Sí. no WhatsApp mandou ela. A min eso me sorprendeu moitísimo pola idade que tes. E despois que realmente eu defendía como unha caixa de sorpresas, non? Que ten moitísimas historias de dentro, non? E non sei, eu a verdade que o li nunha tarde, enganchoume tanto que é fácil lectura, tamén é certo, pero tal. E despois me sorprendeu tamén moito que para ser tan nova, non? Tocaras este tema que é para min un dos temas máis tal, que é a violencia de xénero, non? Que se daba, porque moitas, non sei idade, cando éramos pequenos, sempre dicía, con Franco se bebía mellor, tal, isto non o pasaba, cando empezou todo o tema este das mortes, non? Os asesinatos das mulleres, sempre dicía, isto antes non pasaba, e sí que pasaba, o que pasa que estaba moi tapado, moi tal, e ti aí o reflexas, para mí moi ben, non? Aparte, o tratas con moita calidade, con moita, para mí, con sutileza, é a palabra, non? E eso, e me pareceu, bueno, eu estou desexando xa ler a seguinte. Esas cousas. Moitas grazas. Non, sobre todo eso, sobre todo un pouco a madurez da historia e a idade que tes, non? Eu teño un fillo pequeno ten a tua idade e bueno, non o deixo escrito. E despois tamén me gustaría saber, bueno, xa comentarás un pouco, me chamou tamén moito o tema do cine mudo, non sei se realmente te gusta ou é que buscaches por aí e tal. Me gustou, me sorprendeu e me gustou, porque a mí me gusta tamén moito, entón dixen, ostra, é unha das preguntas tamén que traía, non? De se realmente tamén estás metida nese mundillo ou información. Non, a ver, non estou excesivamente metida, de feito todo o que hai moitas referencias neste libro, moitísimas cousas, tanto refráns como personaxes como tal. Son cousas que para min iban aparecendo na miña cabeza cando escribía,
as cousas, como non entré en la carrera. Verdade, ese reparo absurdo. Sí, eu coñezo xente que ahora dinche, cando íbamos en bachillerato levaban anos dicindo que querían facer medicina e non entrei, non, eu sempre quixen facer tal. Non, eu non quería facer ingeniería mecánica, acabei de rebote totalmente. Eu non quería facer eso, quería facer un montón de cousas, e ao final quería entrar en biomédica, non entrei, e non pasa nada. Non pasa nada. Non é el fin del mundo. De feito, este ano si vexo que con recoñecementos, porque mandame un correo a universidade, díxome, si te apetece repetir a selectividade, faino, porque hai moita xente querendo facer este cambio, porque todo o mundo dixo, pois méteme noutra enxeñería e xa entrarei nesta. Claro. E agora estamos todos así. Pero seguramente o faga, sin ningún tipo de complexo por ir a facer a selectividade outra vez. Que pasa que a xente con estas cousas, bueno, como que hai moita presión social. Hai presión social, sí que é certo. Ok, vamos, que nos vamos de tema, porque son así. Eu botei en falta ter máis educación de letras. E moita xente de letras creo que botou en falta moita máis base de cousas de ciencias. E ao final é como unha necesidade de especializarnos para centrarnos nun campo e creo que seríamos persoas tan válidas se tivésemos máis de cada cousa que é moi difícil e que non todo nos gusta e que non tal, e que eu, o día que deixei de estudiar sintaxis de lingua castelana, dije, gracias, pero que foi necesario e a día de hoxe teño que volver a esas cousas para escribir porque é o que eu quero facer. Por exemplo, eu non tive en filosofía un ano porque eu fui desa xeración que estuvo aí, el 11 non lo, entón éramos as ratas de laboratorio. Entón, cada ano era unha aventura, era escoge tu propia aventura. Pero bueno, que penso que sería moi necesario, penso que faltan moitas cousas, penso que falta moito coñecemento da historia. Penso que é o que máis falta ás veces as persoas así un pouco máis da tira de ciencias, porque enseguida nos especializan neso. Entón, desaparecen moitas partes da literatura, que tamén son historia, da historia en sí, de tal, que se perden e que son un problema despois a hora de facer análisis de moitas cousas que acontecen no día a día moi serias. E despois penso que ás veces en outras persoas que igual teñen unha especialización de letras falta esa capacidade analítica ou máis cuadriculada de ter unha serie de nocións matemáticas que ao final son filosofía, non son outra cousa. O premio Jules Verne deste ano é unha profe de mates que fixe un libro de filo. E cando presentou dixeron, e usted de matemáticas, querendo ir filosofía, dixo que as matemáticas son filosofía. Temos unha asignatura que é filosofía na carreira. E é así, coido que as persoas multidisciplinares teñen máis oportunidades de chegar a máis sitios e de atopar paixón por diferentes cousas. E despois tes todo o tempo do mundo para especializarte. Quero dicir, se total non vas facer saber unha integral en primeiro de carreira, pois polo menos aprende en segundo, adica a eso, que é unha educación secundaria obligatoria, a educarte obligatoriamente de moitas cousas. E despois no bachillerato, se queres xa máis tal, pero é un erro que estamos tendo, para min. Pero, bueno, que é unha opinión persoal, é que eu sempre quixen facer ciencias, nunca me plantexei unha filoloxía, ni nada de letras. Cada vez que me atopo alguén da carreira, dime, e como estás haciendo eso? Pero reconócelo, tú querías hacer... Non quería. E os meus profes, algún de letras, está indignadísimo de que eu non estudiase tal. Tamén me vían moito por ciencias políticas, moita xente pensou que eu sería moi boa presidenta. Non digo que non me gustaría. Estamos a tempo aínda, Eu víame de política, pero despois dixeronme que sería demasiado boa e que non gañaría cartos. Entón dixen, pois nada, non é o meu camiño. Sí, bueno, sempre fun delegada e das que facía tal, eso sí. Creando militancias. Sí, sempre era militante das cousas. De feito, ainda teño un megáfono de ir ás manifestacións do 8M na casa. Isto que non saia que igual mo pide, non, é broma. Pero sí, que unha veces, pero vamos, que sí, que é a miña opinión e coido que sería máis interesante esa visión, polo menos explorar. Sí. Iba a comentar antes, a ver, un pouco por circunstancias de que en bachillerato ya sabrás que la literatura que ten gallego, ¿no? Que es casi nula lo que te enseña. Sí. Y bueno, luego al final la influencia de mis padres, ¿no? Que bueno, tampoco no leen gallego realmente, entonces al final te influyen que sí, claro. Pues, en castellano y tal. Y entonces era de las pocas novelas que he leído en gallego, o sea, soy sincera. Y la verdad que me sorprendió mucho, superó mis expectativas, obviamente, ¿no? Porque al final siempre tienes prejuicios, decir, ostras, una chica más joven que yo, 2003, qué novela, ¿sabes? Y la verdad... Si o do 2003 a xente impacta moitísimo, porque dices, 2003 teñen 20 anos. Pero la verdad que superó mucho mis expectativas y, o sea, yo lo que sentí fue mucho, además, no sé cómo
sea, el tema del Alzheimer, lo que decíais antes, noté como que lo explicaste súper bien, que noté hasta, no sé, o sea, notaba como ese cariño, ¿no? Y esa sensación al final, bueno, que son temas también que me quedan, bueno, los tengo cercanos, ¿no? Y tal, no concretamente el Alzheimer, pero bueno, temas de enfermedades mentales y tal, personas mayores, y la verdad me dio muchísima ternura. ¿Y cómo lo explicaste? Y sobre todo, me chocó mucho, bueno, como la evolución de la historia de amor, ¿no? Entre el principio que se conocen en Santiago, cómo es, ¿no? Que dices tú, guau, qué bonito, tal, cómo acaba después. Y de hecho me chocó mucho una frase, la tenía aquí marcada, porque me dio mucho que pensar. Al final, que dices... espera, que lo tengo aquí. Sí, tranquila. Vale. Claro, que decía, ¿no? De, non obstante, pasar das camas xemelgas de 90 centímetros do piso de Lugo a un ancho colchón separados por un andar, tamén, bueno, sentounos ben, tamén, que a pesar de que nunca volvín a ser feliz, a lo menos, sentirme a gusto conmigo mesma. Ostras, me chocó muchísimo esta frase. O sea, no sé, me dio mucho que pensar, la verdad. Y, no sé, con cosas así que me parece, o sea, un libro genial por estas cosas. Frases que al final cierras el libro y le das vueltas. Piensas y la cercanía que te da y con los abuelos, cómo cuentas historias, ¿no? O sea, cómo cuentan, a veces que deja hablar a la madre, o sea, que narra a la madre para contar historias, la verdad. O sea, y se nota que al final es un tema el tema de que hablas con tus abuelos y te cuentan, se nota muchísimo, es verdad, porque, o sea, lo explicas, que lo vivo yo también con mis abuelos, sí. Por eso me gustó mucho, porque noté muchísima cercanía. É graciosísimo, foi unha vez que me reín, porque é que un dos xemelgos, o sea, nace antes co outro, e entonces, claro, está lle dando unha patada, por eso un é pequeno e o outro é Hai moitas cousas que debollas verdadeiramente os meus avós e o meu pai tamén, porque o meu pai contame moitas cousas dos seus avós, que son os meus bisavós, que xa non cheguei a coñecer, os meus bisavós maternos nada, a miña nai de feito coñeceu un avó, e o meu pai tivo moita vinculación cun dos seus avós, que é o de Teruel, que de feito, curiosidades da vida, apelidábase como eu, o sea, tamén casara con unha Falcón, entón era Guzmán Falcón. Cando vou ao cementerio a falar con ela, un pouco de cousa, porque vexo así tal cual. Pero sí, hai cousas que están narradas no que eu escribo da boca da miña señora abuela, ou da boca do meu señor pai falando do seu señor abuelo, porque teñen moita tenrura, teñen moita realidade, e quixen facer esa mestura de, bueno, a parte, cando digo documentación, ás veces estou falando dunha galería de fotos, sabes, para o caso do escenario, por exemplo, pero sí que coido que é necesario, porque o sentimentalismo non é todo, e igual a miña emoción que eu sentín por certas cousas para outra persoa pode ser ferinte. Entón, bueno, tratei de facer unha mestura das dúas para que chegase, para que quedasen esas frases. E, bueno, a verdade é que todo isto tamén parte un pouco do momento no que ti estes a hora de escribir, porque igual poñome a escribir esta mesma novela hoxe e non son quen, porque naquele momento estaba todo máis recente, sabes, que saen esas frases, e agora lesme esa que levo muitísimo tempo sin lela, porque, por exemplo, hai unha como a do azar e a do final do libro de que é millor non esquecer que recordar, que saen moito nas... Saen moito, non? Saen moito nas presentacións porque marcan moito, esa, por exemplo, non, pero que son frases que me gustan moito, que están aí, e bueno, que digo, joe, é que hoxe se fago esa frase non me sairía. Se me pode escribir non sairía, porque tamén hai esa emocionalidade. E, bueno, de feito, outro día presentando un Gondomar con Anxo Iglesias, que é unha persoa maravillosa, que fixe un poemario para rapaces moi bonito, e moi cuidado, dixo que esta novela é unha novela de palabras, e que o máis importante desta novela é a palabra. Entón, para presentarme, fixo uns cadriños, e en cada cadriño puxo unha palabra que para él definía a obra e unha frase. Entón, pois, hai palabras como azar, amor, soidade, Alzheimer, tal, frases que foi recuperando, que eu xa, porque esta obra hai moito que non a leo entera. Claro. O sea, ás veces leo fragmentos, pero acabas saturado da túa propia obra. Claro. Díxeno nunha entrevista, puxeron un titular horrible. Alba Guzmán, estou cansada da miña obra, ou algo así. Ai, Dios mío, pero que clase de marketing vai ser este? Botou unha bronca ao meu pai, dixo, pero como dixen? Que non dixen eso, que leas, que dixen que de tanto correxir unha cansase, nada Claro, máis. nada que ver. Pero bueno, que iso, que intentei moitas veces, pero é difícil, porque
ahora miro e hasta como atope un erro, digo, ai, Dios Sí, mío. la reparo. Despois de tanto traballo, pero bueno, que sí, que moitas gracias. E bueno, é que volvendo un pouco o tema ese da... É normal que non se lea en galego e que non tal, porque moitas veces, a pesar de que, o sea, isto non é unha crítica xeral, porque hai docentes maravillosos. De feito, se non fora polos meus docentes non estaría aquí hoxe. Por persoas que se preocuparon por min con sinceridade e con autenticidade e do xeito máis persoal. Pero é que eso acontece, o sea, Sí. eu coñezo unha rapaza que estaba en primeiro de bachillerato que suspendeu o galego porque suspendeu o examen de lectura e digo, dixeme, Alba, é que non me gustou nada, non quero ler. Normal, porque é un libro de 700 páxinas, que non tal, que é un libro que pode estar moi ben para a persoa que lle guste ese tema, pero é que non, é un libro que tú xa ves que o 80% da población de 17 anos, 16 que teñen neste momento, non lle vai gustar. Ademais, é un libro super complexo. E é que é normal, o sea, tú ves eso, asustas, te por riba, non lees nada en galego, non tal, pois eso, aborrécelo, e colles medo. Teño que decir que, por exemplo, no meu caso, sempre me gustaron máis os libros que escollían os de galego que os de castelán, porque hai moi boa literatura galega. De feito, o bo e o malo é que lese tan pouco en galego que as editoriais teñen que ser moi selectivas a hora do que publican, entón, unha obra publicada é casi un selo de que vai ser boa, de calidade. O gallego vese máis obras malas no xeito de que se lería moito en galego, entón habería máis oferta, porque faltan moitas cousas en galego. Por exemplo, teño amigos que lles gusta moito a fantasía ou a ciencia ficción, non hai nada deso en galego, casi nada. O sea, tes Agustín Fernández Paz con algo, e tes algunha editora nova, e sobre todo traducións que están saindo moito agora con Calandraca e tal, que están moi ben, pero falta, porque é un xénero que non se consume igual tanto, entón non arriscas. E queda moi pouco catálogo para algunhas cousas. Ou, por exemplo, a mí non me mola nada a novela romántica, máis tal, pero é que tampouco hai en galego. Non hai en galego unha saga After. A mí non me mola After, pero estaría genial que houvese por rapaces After, porque se a lles mola e o que lles apetece ler nese momento, debería ser unha opción totalmente válida, que non poden consumir en galego porque non existe esa opción. Abriría moitas portas, igual. Pero, bueno, entendo que tes que ser selectivo, ter un selo de calidade, e non pode haber cabida para eso, que é unha mágoa. E despois moitas veces que, bueno, acontecen estas cousas, que X persoa, pois, é boa ou é de tal sitio, entón ponse o seu libro en tal e igual non gusta, e foi unha decisión máis burocrática que pensada para os alumnos. Que non digo que aconteza sempre, ni moito menos, pero, bueno, que ás veces pasa e que é un erro, e que deberíamos de ser máis sinceros, editoriais, escritores e todos, con apoiar que se lea por enriba das demais cousas. Apoiarás ler por enriba de ti mesmo. Pero iso. Volvendo a falar un pouco da parte final do libro, non comentou mi neña que me pareceu interesante, a parte cando a niña pues, vai a residencia, que eu como que pasei un pouco mal, no sentido de non estar seguro de que iba a pasar e se iba a conseguir, non conseguir chegar, senón a como se iba a procesar o viaxe punto por punto, moi ben definido todo, porque calquer pequena cousa podría facer que se perdese, que é algo moi común en persoas con Alzheimer. Entonces estaba como preocupado, non? Se o tren chega cun vagón de menos ou hai unha rúa cortada e ten que ir por outro lado, como que ou pasa exactamente o que le va pasando sempre ou está en perigo igual a súa integridade incluso, non? Entonces, como que esa parte me puxe un pouco así en la angustia. E logo do capítulo final de Liberdade, que tamén a min gustame moito unir puntos e encontrar patróns e tal, e tamén o vin moi circular no sentido de que coas as que lle tatuou Xavier, o tempo que ela estaba voando, o sea, o vin como, vale, eran as dun anxo caído que estaban regresando de alguna forma máis simbólica, igual tampouco era con intención, regresando ao ceo con Deus, entonces era xo niña que volve con Deus. Dame un pouco de que pensar, en plan, joder, canto está interiorizada a cousa católica na minha cabeza. Bueno, hai moitas referencias bíblicas na... Pero entonces como que vin nese último capítulo final, pues referencias a Fermín, que lle puxo o nome, referencias a
Xavier, que lle tatuou os as, e bueno, ao final, digamos que salta dende aí na residencia porque vai onde está Arcadio, non? Entón, como que os capítulos que ti defines están todos, o sea, teñen unha motivación no final, non? E digo, joder, que ben hilado está todo. Igual é parte azar tamén, non? A ver, cando... Ás veces é como que se che deixas levar e a cousa vaise construindo ben, tes que deixala. E péchase. A ver, foi forzada, non foi todo inspiración divina, quero dicir, en Liberdade houve un proceso de traballar, ainda que sexa unha folla na que tiven que traballar moito porque sí que quería que pechara, que apareceran todas esas persoaxes para que cobrase un sentido. Se non quedaba un pouco descolgado. A pesar de que sexan historias independientes, non quero que se pense que son relleno. Non sobra Fermín, para mí nin sobra Fermín, nin sobra Xavier, nin sobra Francisca, nin sobra ninguna das persoaxes que aparecen nesta obra, porque todas conforman a historia de Xoaniña e a súa memoria, que do que isto vai. O sea, son a neurona que vai facendo de nexo en toda a historia. Entón, era preciso que apareceran nese final, que lle disen sentido. O sea, cando falaba desto no proceso de escribilo, me dicían, pero Xavier é o tatuador, o sea, para que lle das tanta importancia? Porque, claro, no primeiro boceto Xavier tatuaba para contar. Xavier é a única relación de amor que Xoaniña ten na súa vida, prácticamente. É o amor máis sincero que ten na súa vida. Inda que non sexa un amor romántico, que ás veces o amor non ten que ser romántico. É un vínculo. E penso que foi máis feliz con Xavier nun par de meses no que foi con Arcadio en toda a vida ou na súa vida en xeral. E bueno, tratei de que sí, de que eso sí que se vira máis reflectido en Liberdade, e esa angustia cando vai á residencia é, por suposto, buscada, porque, por desgracia, Xoaniña estaba soa con Alzheimer e iso é algo tremendamente duro. Ela dependía únicamente de si mesma e ela non podía fallarse a si mesma. De feito, bueno, aí hai un pouco da reflexión da frase final de que é mellor non esquecer que recordar. Recordar e esquecer ás veces poden ser voluntarios. E o que ocorre cando tes Alzheimer é que esas opcións deixan de ser voluntarias. Son algo que vai acontecer. Ti non podes controlar recordar, nin podes controlar esquecer. Ten dúas miradas para min. Unha é esa, da propia enfermidade, e o que lle ocurre a Xoaniña. O sea, Xoaniña pode ter todo controladísimo, que ela non pode controlar que algo cambie, ou incluso ainda que nada cambie, nese momento a súa cabeza pode facer: onde estou? Que estou facendo aquí? Que está pasando? E por iso é unha aventura e unha angustia vital cada día da súa vida. E o único espazo seguro casi é a súa casa, e ir ao seu aparador e coller o seu diario de tapas de coiro negro, que igual o que máis tangible e real está na súa cabeza. Pero, bueno, ten esa mirada e despois ten que... Ás veces as persoas, xa foi algo máis persoal, ás veces as persoas tendemos a decidir esquecer cousas e despois temos que recordalas. A min pásame moitísimo. Eu, por exemplo, sou unha persoa moi pouco rencorosa. Teño moi pouca capacidade para enfadarme. Feito é unha cousa que discuto un montón porque non son capaz de enfadarme. Incluso con cousas moi serias que debería enfadarme, non perdoar, non son quen. O sea, esa hormona no meu cerebro non está de todo ben. E non. Por exemplo, moitas veces hai cousas que esquezo, pero por completo, e teño que recordalas cando son cousas que igual deberían de estar presentes no meu día a día como, como un mantra, digamos. E Xoaniña tamén precisa os seus mantras, e non pode telos, ten que estar todo o rato loitando contra si mesma. No que ela esquece, volver a recordarse, e coller o seu diario, e volver a tal, e non sempre o lerá, non o lee inteiro hasta esta obra, que digamos que é o punto final da súa vida, entón reconstrúese por completo, casi como unha especie de rito, non? Ela vístese, pon o seu vestido de pintas, e colle os seus tuppers, vai enlazando o seu despertar, que é casi como nacer dun embrión, e vai fiando todo, e tecendo as redes, que non sei por que foi o nome da colección, pero veño, pero agora. E bueno, neso vaise construindo para chegar ao final, basicamente. E
sí, é o triste e ao mesmo tempo o brutal da súa historia. E nada, con isto... Sí, pois creo que damos por rematado, Machamos. pero, bueno, agradecerche, primeiro, que veñas ata aquí a pasar a tarde con nós e que nos fixeches disfrutar un montón con todos os temas que sacaches, unha conversa moi interesante e un placer atopar rapazada con estes valores e con tanto que dicir, de verdade. Moitas gracias a vos por invitarme, ao final. Eu insisto, teño que ser eu a que está agradecida de que a xente me lea e queira falar conmigo, porque eu, non sei, como ás veces alucino porque dime, non sexas tan impulsiva, tan emocionada, que a xente debe pensar que é a primeira vez que che dan esta tal, pero que me dá igual, se que eu cada vez que me ofrecen ir a calquera sitio se eu sinto como a primeira vez, a ilusión que me fai. E bueno, insisto, de verdad, gracias a vos por non por traerme a min por todo o que facedes, por ler, por ter as aficións que tedes, que son maravillosas. E bueno, que seguro que nos vemos noutra ocasión. Sí, sen que sintas esa presión de seguir publicando, seguro que nos estaremos moi pendientes de ter algo máis que ler. Si non, veño a vervos un día. Por suposto. Exacto, claro. Se non a opción de... Si traedes a alguén moi guai, veño hasta Lugo outra vez, que me está gustando moito. Estupendo. Pois moitas gracias, Nada, Alba. Grazas a vos. Non sei se alguén quere entón que lle asine, xa estiveches antes asinando exemplares, verdade? Marchar, entón. Sí. Quedou un estoxo por aí, verdad? Se non, eu teño... Vale, si, vou coller os... xa me trae...